A legislación sae a relucir nesta vaga de lumes e dende comisións obreiras votaron man nesta xornada da Lei de Racionalidade e Sustentabilidade de Réxime Local, unha lei que, segundo este sindicato, indica claramente que a Administración provincial debe colaborar nas axudas aos damnificados pola vaga de lumes. Por iso, dende comisións obreiras solicitan que se convoque un pleno extraordinario para que, a través da transferencia de crédito do orzamento deste ano ou do vindeiro 2018, se axude a fondos perdidos os que máis sufriron esta vaga de lumes. Se deben de buscar unhas cantidades de diñeiro a fondo perdido para, en todo caso, destinalas, lóxicamente, con uns criterios establecidos como axudas a aquelas familias que perderon as súas casas, que perderon os seus negocios, que perderon a maquinaria e que perderon incluso moito sustento a través dos que tiñan, animales que estaban servindo de economía para sustentar as familias. Dende comisións obreiras tamén solicitan que se multipliquen por 6 o número de brigadistas que traballan na nosa provincia, chegando aos 6.000 efectivos durante todo o ano que velarían polo cuidado dos nosos montes. É dicir, non se pode ter personal contratado para cando se producen os incendios, que tamén, pero hai que ter o personal contratado todo o ano, precisamente para que non se cheguen a producir os incendios no monte. E para iso está claro que nos propoñemos que o número de brigadas, o personal das brigadas, os que hai agora para a prevención de incendios, se multipliquen por 6. Ademais da prevención, dende comisións tamén piden que a materia vexetal se convirta en enerxía e que as comunidades de montes teñan en orde o bo estado dos seus terreos. De non facelo, ou ben estas comunidades lles pagarían o persoal da Deputación ou senón deberían abonar unha multa. Nós entendemos, ademais, que as comunidades de montes deben de ter unha axuda para a realización da repoboación, en este caso nos montes, pero o non cumprimento, en este caso, das medidas interpostas a través da modificación da lei, tería que significar, lóxicamente, o pago de unha multa na cantidade que se estipule que se debería de levar a cabo, non? Aumento de efectivos e prevención nos montes. Dende comisións obreiras creen que estas dúas medidas serían moi importantes para paliar os lumes na nosa provincia.